días a todos e a todas. Se me quedo sin voz, como os que me coñecen xa saben que me decís, decides, porque vou baixando a medida que me poño, a medida que falo. Disculpade por eso. Bueno, eu quería facer unha pequena reflexión sobre nós, sobre a xeración nós, que é a responsable de que sexamos o país que somos. Aqueles homes, aquí fago tamén unha puntualización, aqueles homes que eran homes, solo homes, ou por lo menos as mulleres non sabían ou estaban en segundo plano, pois alégrome, como decía Celia antes, de que eso parece que ten cambiado, por lo menos nas instituciones que están representadas aquí, pero sei claramente, bueno, aqueles homes foron quen de influir no mundo cultural galego con un discurso sabedero, culto, moderno e aberto, influenciado directamente polas correntes europeas, pero partindo da nosa tradición. Esa combinación de respecto pola tradición e apertura e innovación deu como resultado o que deu despois, que é o que somos, a cultura tradicional que nos impregna gracias a ese esforzo deles, dos que os seguiron e dos que os seguen, entre que humildemente creo que podemos incluirnos, fai que hoxe estemos onde estemos, con unha mirada hacia o futuro dende nós, de novo, unha mirada hacia o futuro que inclúe a cultura, a lingua, a nosa paisaxe e o noso territorio, a noso territorio e a nosa paisaxe e a nosa lingua son o que nos definen como povo. Penso que esta nova mirada inclúe un turismo sustentable que é o que promove, ou que debe promover os nosos museos. Para falarnos desto está Rafael Quintea Pereira, aquí con nós, que é antropólogo, economista, escritor, documentalista, as notas que me pasaste, non? Pois é músico tradicional, pero existe como antropólogo, como profesor profesional e como antropólogo na UNED, é membro fundador da Sociedade de Antropoloxía Galega e vicepresidente da Asociación Galega de Antropoloxía. Especialista en patrimonio inmaterial, con multitude de proxectos de posta en valor de patrimonio investigador, formador, divulgador. E o seu traballo de investigación ten recibido moitos premios, varios premios, pero, bueno, se me permitides, xa que estamos na Fundación, vou destacar un que é o Premio Vicente Risco de Ciencias Sociais do ano 2015 polo traballo que vos recomendo, que é un análisis estrutural e simbólica do mito da Moura. E agora, pregunto, é o turismo sustentable que os museos galegos un binomio conseguido ou hai moito traballo por facer? Bueno, antes de nada, bo día. Moitas gracias a Fundación Vicente Risco e ao Consello de Cultura Galega por contar comigo para este evento, un evento especialmente satisfactorio porque é a primeira vez despois de casi ano e medio que estou diante falando con alguén que non sexa a través dunha pantalla, por cual eso xa é significativo. E, bueno, teño unha vinculación afectiva tamén coa Fundación Vicente Risco, non só polo premio, sino tamén pola figura de Vicente Risco, que é o pai da antropoloxía galega. Hai moito que facer. O turismo sustentable non vai depender dos museos, pero os museos son un elemento interesante dentro do desenvolvemento do turismo, do que chamamos turismo sustentable. Agora veremos un pouco en que consiste eso de turismo sustentable, que ten que ver tamén co turismo cultural e co concepto de sustentabilidade e de economía sustentable da que se fala tanto sobre todo nas últimas décadas. Queres que empece a... Cando queres, empezo. Vale, pues empezo.
Bueno, intentarei ser conciso e breve, sei que temos 20 ou 25 minutos, así que espero conseguilo. Estou acostumado a dar clases de 3 horas, imaginados. Entón, nunca fixen un tuit na miña vida condensar en 20 minutos algo tan complexo como isto, pero vámoslo a intentar. Decía que, bueno, últimamente non, xa hai unhas décadas, falase moito do turismo cultural, non? Con ese turismo que xira en torno aos elementos culturais dun país ou de determinado territorio ou dunha cultura, non? Os elementos que teñen que ver co patrimonio en sentido amplo, co patrimonio natural, o patrimonio material e inmaterial, que moitas veces facemos estas clasificacións, pero non son compartimentos estancos, non se entende o patrimonio inmaterial sobre un territorio sobre o que está construído, non? Vencellado totalmente o patrimonio material tamén, non? De feito, o patrimonio inmaterial non é necesariamente intangible, hai elementos materiais tamén tangibles dentro do patrimonio inmaterial. Entón, false moito deste turismo que intenta xirar ao redor destes elementos como elementos enriquecedores, non? E por outra parte, falamos da economía sustentable, non? Como unha economía que permita un desarrollo económico humano que non poña en risco a propia supervivencia do noso ecosistema humano e o ecosistema cultural e económico, non? Seguramente tendes escoitado falar moito do crecemento sustentable. Bueno, eu dubido de que poda existir un crecemento sustentable, pero este é outro tema, non? Non se pode crecer de forma ilimitada e que sexa sustentable a vez, pero é outro debate. Entón, dentro destes dous eixos, non? Do turismo cultural e a economía sustentable, teríamos o que sería o turismo sustentable, que necesariamente xira en torno a elementos que teñen que ver co turismo cultural. Entón, o primeiro sería definir moi brevemente o que é ese turismo sustentable, que, como vedes nesta pequena diapositiva, é o turismo que segue os principios da sostenibilidade, minimizando o impacto sobre o medio ambiente e a cultura local, non? O tempo que contribúe a xerar ingresos e emprego para a poboación local. Por tanto, xa estamos falando de dúas ideas importantes, non? Minimizar o impacto, é dicir, o turismo ten un impacto, está claro, non? E ese impacto ten elementos positivos, pero ten elementos negativos, non? Tamén. Ten un impacto non só sobre o territorio, sobre o medio ambiente, por a presión a veces poboacional, que hemos visto sobre todo nos lugares onde se desenvolve un turismo máis de praia, que chegan miles ou millóns de personas, non? De repente se concentran sobre un territorio, se ten lugar unha presión incluso sobre os propios recursos, senón que ten tamén un impacto sobre a propia cultura local. Cultura entendida desde o punto de vista da definición da cultura, da definición antropolóxica, non? Como esa especie, por simplificarlo moito, de molde mental compartido por unha colectividade, non? Que é moito máis alá da creación artística, que moitas veces se identifica a cultura con creación artística. E a creación artística é un elemento da cultura, un só. Digo porque, xa que está do Consello da Cultura Galega, ten tamén esa función, non? De vixía un pouco destas cousas relacionadas coa cultura. Sempre se falase de xente da cultura, eu sempre falo da cultura da xente da cultura, un agricultor que transformaron todo o noso territorio de xente da cultura, por suposto. Pero, por exemplo, cando falamos de cousas tan prácticas como o IBE cultural, o IBE cultural faz referencia, basicamente, a determinado ramo da creación artística. Quero dicir que estamos falando da importancia da lingua. A lingua é o vehículo de transmisión da cultura, non se entende a cultura sen lingua, é inseparable, pero se eu fago un traballo de recollida de microtoponimia, soporto, ou a entidade que financia soporta un 21% de IVA. Se eu fago un traballo de recollida de patrimonio inmaterial, soporta un 21% de IVA. Se facemos un proxecto de posta en valor do patrimonio, soporta un 21% de IVA. Se edito unha revista porno, teño un 4%, o IVA cultural, non? Entón, claro, se a propia administración non ten en conta a necesidade da investigación e a posta en valor da cultura e de preda deses escasos recursos que hai, pois é unha incongruencia dentro do que son as propias líneas directivas que xa están na Constitución, a defensa da diversidade cultural e a promoción.
Entón, bueno, sería interesante, para que non depende do Consello de Cultura Galega, nin siquiera da Comunidade Autónoma, reflexionar sobre eso que chamamos o eive cultural. Feito este apuntamento reivindicativo, quería decir que ese turismo sustentable ten que ter en conta uns conceptos de equilibrio. En definitiva, un turismo que, como define a Organización Mundial do Turismo, ten plenamente en conta as repercusións, ser conscientes das repercusións actuais e futuras, tanto económicas como sociais, como medioambientais, para satisfacer as necesidades dos visitantes da industria da contona das comunidades anfitrións. É importante reflexionar sobre as repercusións sociais e culturais que pode ter o turismo. E porque é importante reflexionar sobre eso, porque aí é onde os museos poden xogar un papel importante, non? Que veremos a continuación. Por tanto, se falamos de turismo sustentable, falamos de tres elementos. Básicamente, a responsabilidade dese turismo, tanto do turista, ou do viaxeiro, do visitante, como da propia sociedade a que acolle, como das administracións e a propia industria, ten que ser un turismo comprometido, con implicación local, e ten que ser un turismo de calidade. E calidade, cando falamos de calidade, falamos de respeto. Para mí, eu interpreto a calidade tamén como respeto e a calidade como, se vivimos o turismo, ou determinado tipo de turismo, ¿no? Turismo cultural, como unha experiencia enriquecedora, esa experiencia ten que ser unha experiencia de calidade, e aí os museos xogan un papel importante, ¿no? Por lo tanto, os tres eixos que deben artellar neste turismo sustentable son a economía, o ecosistema e a propia sociedade. Porque cal é o papel dos museos? Obviamente os museos non son os responsables do turismo sostible. Son un elemento máis de atracción ou de articulación dun turismo sostible. Os museos non son atraccións de Warner Bros. Hai que entender, non se pode caer tampouco nese concepto, no, todo ten que ser espectáculo, no? Que é moi propio desta sociedade actual da inmediatez, da sociedade que ten a infantilización da propia poboación, no? Entón, eu creo que se queremos un turismo sustentable, rigoroso e de calidade, hai que entender que o discurso e o papel dos museos ten que ser un papel de calidade, un discurso profundo, para precisamente contrarrestar eses aspectos negativos que pode traer un turismo de masas. Entón, o papel dos museos dentro desta concepción, dentro da miña perspectiva, claro, isto é discutible, cada un pode pensar outra cousa, no? Pero o papel que deben xogar os museos dentro desta filosofía do turismo sustentable é, por unha parte, ser un freo aos posibles efectos da culturización, no? É dicir, é un mecanismo de nivelación. O museo, se está dispersado sobre un territorio, sobre a realidade local dun territorio, sirve para reforzar a identidade dese lugar, dese lugar, ¿no? Desa población. É un reforzo de identidade. Se ti estás reforzando a identidade, se estás axudando a transmitir a túa propia cultura, se eres un depositario da memoria colectiva, estás nivelando, pondo un freno aos procesos de aculturación que se poden sufrir cando hai unha afluencia masiva de xente que pertence a outros ámbitos culturais. O turismo sabemos que produce procesos de aculturación, eso non é ningún descubrimento. E tamén produce traspase de coñecemento, tamén produce enriquecemento cultural, pero para que haxe enriquecemento cultural nos contactos culturais ten que haber un equilibrio, ten que haber unha relación, non pode haber unha relación de subordinación, ¿no? Entón, os museos como transmisores da cultura, como depositarios da memoria colectiva, ofrecendo unha oferta selectiva e de calidade, ¿no? A veces dende determinadas perspectivas, ¿no? Da cultura espectáculo, entendendo o espectáculo un aspecto non da performance artística, sino un aspecto digamos máis peyorativo, como algo baleirado de contidos.
Pois se considera que os museos deben ser unha especie casi de parque multisensorial, con moitas luces, moitas pantallas, tal. Os museos teñen unha función didáctica, teñen un compromiso sobre, non é unha atracción de feria, non? Dende a miña perspectiva, non debería ser unha atracción de feria, non? Entón é importante que ofrezcan unha oferta selectiva, non? Centrada no eixo director da colección dese museo, da filosofía dese museo, desa casa museo, é de calidade. Por lo tanto, o propio funcionamento do museo debe seguir tamén os principios dos modelos da economía sostible, non? Sería o equivalente, o lógico. Por lo tanto, se debería considerar dentro da administración os museos como recursos estratégicos. Recursos estratégicos non quer decir espectáculos estratégicos, sino recursos estratégicos para pôr en marcha un turismo de calidade, cultural e sostible, donde haxa ese equilibrio e ese respeto tamén á identidade local, porque eu, que me encanta viaxar, cada vez, canto máis viaxo, mellor me sinto como persoa, porque máis me enriquezo, síntome máis galego, síntome máis igual que todo o resto do mundo, non? Porque te das conta que todos falamos a mesma lingua con diferentes variantes dialectais, que todos temos os mesmos temores e as mesmas necesidades e as mesmas emocións, independientemente das particularidades de cada un. Pois, cando viaxas para enriquecerte, esa cultura ten que estar viva. Se é unha cultura morta, se é unha cultura desaparecida, se é unha comunidade aculturada, pois non hai enriquecemento. É o que está pasando moitas veces. Non sei, facer unha reflexión. Pensade na rúa principal de calquera cidade europea. Eu creo que se vos collen un avión e vos deixan na rúa principal de Ámsterdam, ou de Berlín, ou de París, ou de Madrid, ou de Lisboa, se non é por polos sinais de tráfico que están no idioma local, é casi imposible diferenciar moitas veces onde estás, porque vas a ter o Starbucks, o McDonald's, o Zara, non sei, é todo igual, non? Entón, para que haxa enriquecemento cultural, as culturas teñen que estar vivas, para que haya intercambio, as culturas teñen que estar vivas, non? Por lo tanto, os museos son elementos, son recursos estratégicos para ese desenvolvemento sostible. E son recursos estratégicos por varias cuestións que vamos a analizar moi brevemente. Moitos deles teñen unha localización rural. Por tanto, esa localización rural, porque están vencellados ben apersoeiros. Falamos do concepto museo, despois podemos afondar un pouco máis, pero en sentido amplo. Falamos de museos, podemos falar de casas museo, de fundacións, de centros de interpretación, bueno, todo ese universo, non? Entón, moitos están localizados en lugares rurales porque ese lugar rural pues, ten un atractivo, ten un complexo xenográfico, é un lugar de nacemento un persoeiro, un espazo natural ou desenvolveuse algún tipo de artesanía ou de práctica humana particular. Por lo tanto, o museo pode ser un factor de atracción turística, ¿no? Un factor de atracción turística de calidade hacia eses lugares rurais que eu coincido co que se decía que non pode depender do seu desenvolvemento económico e a vida da xente exclusivamente do turismo, porque eso é un principio básico da inversión, non poso todos os ovos na mesma cesta, non? É absurdo, non? Un ten que poder vivir do rural de moitas outras cousas que non só do turismo, non? Ademais, hai que ter en conta que o turismo é sector terciario, e o sector terciario ten unhas particularidades, unhas condicións laborais e unhas circunstancias que son totalmente diferentes das que pode ser no sector secundario, por exemplo, ¿no? Empezando polo horario. Entón, esa localización rural é un factor de atracción. Podes facer, ¿no?, que o museo funcione como un factor de atracción turística. Temos exemplos claros que veremos. É un elemento de reforzo da identidade local. Hai museos que teñen un labor social perfectamente imbricado no tecido desa sociedade, donde o propio museo é un sinal de identidade desa localidade e que sirve como un factor de empoderamento. Un pobo empoderado é un pobo que ten máis posibilidades de conservar a súa cultura, tamén de enriquecerse e, por lo tanto, é un freno ao impacto negativo que poda ter determinado tipo de turismo. E, por lo tanto,
temos tamén que moitos dos museos, algúns están aquí representados, realmente ten unha oferta de calidade, oferta de servicios de calidade, que veremos cales son, non? Para min, o reto, moitas das cousas xa se están pondo en marcha, dos museos, é que, máis alá de ser un centro expositivo, con unha colección permanente, deben ser dinamizadores e motores sociais e culturais da localidade. O sea, hai unha responsabilidade e un compromiso local como salvagardas dun legado cultural que debe ser transmitido. Entón, esa dinamización, ese utilizar o museo como ágora, como lugar de encontro para actividades, para intercambios, para conferencias, para encontro de investigadores, es decir, colaborar no desenvolvemento de actividades culturais na propia localidade, para min é importante precisamente para convertirse ou reforzar ese papel de dinamizador social e de motor cultural, non? Por lo tanto, a existencia de museos así son tamén catalizadores de economía local e turística, porque se a xente vai a ese lugar porque hai un recurso interesante como pode ser un museo, pois eso ao final tamén acaba desenvolvendo unha serie de economías ao redor, economías locais, que é o interesante, non? Tamén o museo pode funcionar como un potencial visibilizador ou un visibilizador do potencial cultural dese lugar, e máis do rural. Pues, por exemplo, non sei se temos un museo, por decir algo, sobre o Entroido, que é o fenómeno cultural máis importante de Galicia, é un escaparate da potencia cultural dun fenómeno que se desenvolve sobre un territorio, non? Por exemplo. É importante tamén entender o concepto dos museos na perspectiva da capilarización e a deslocalización, non? Canto máis capilarizado, canto máis distribuído polo territorio a oferta museística destes elementos, mellor, porque son máis polos a atracción, non? Entón, a veces esa deslocalización, podemos por un exemplo final, pues, non sei se coñecedes o Ecomuseo do Barroso, por exemplo, que ten un montón ten un museo aquí, un forno comunal recuperado outro lado, un batán, bueno, un batán non, pero ten un muiño. Entón, esa deslocalización aumenta a oferta e articula toda esa oferta cultural sobre un territorio que se ve beneficiado deste turismo sustentable. Por tanto, esa capilarización e esa deslocalización implica un traballo en rede. É fundamental que os museos traballen en rede, colaboren entre eles, que fagan ofertas culturais conxuntas. E tamén ese traballo en rede permite ofrecer unha oferta polivalente, onde se complementen elementos, pois, museos máis dedicados ao patrimonio material, ao patrimonio etnográfico, con un discurso articulado, non? As vantaxes desta estrategia, as vantaxes que teñen tamén os museos, hoxe en día, moitos deles, por unha parte, o que decía, moitos deles xa están nunha localización rural, que poden funcionar como factores de atracción. Son ser museos, non? Que teñen un gran coñecemento local, da realidade local e da cultura local. Teñen un potencial humano, a miña experiencia, non sei, xente extraordinaria traballando, con moita máis dedicación que recursos, non? É dicir, aproveitar o potencial humano, porque ao final o turismo sustentable é un turismo que facemos as persoas interaccionando, que non podemos facer durante este ano e pico, non? Se nos quitan a socialización, perdemos a humanidade, somos seres sociais. Entón, a importancia do potencial humano, das persoas que están nos museos, non? O poder do local, valorizar o poder, non? Do local, da historia local, da realidade local. Eso cada vez se valora máis, non? Como experiencia, non? E ese potencial tamén da integración da propia comunidade, que os museos traballen coa propia comunidade, que haxa un intercambio, unha simbiose entre o museo, non como un ente aillado, senón como un elemento vivo dentro da propia comunidade, que se está facendo sempre, non? E esa polivalencia. Contamos
xa estamos rematando, non sei como vou de tempo, quedame 5 minutos. Bueno, temos factores favorables, non? Cada vez hai maior concienciación medioambiental, eso é certo, non nos queda outra, claro, cada vez o impacto é maior. Cada vez hai maior conciencia social, diredes, bueno, unha minoría, pero cada vez hai máis, non? Hai un incremento da demanda de turismo de calidade, é dicir, que as condicións son propicias, hai un crecente interese polo patrimonio e a cultura. En Galicia é palpable. O tecido asociativo vencellado á defensa e promoción do patrimonio cultural en Galicia eu creo que non ten parangón no resto do Estado, non? Cada vez hai máis xente que busca unha oferta diversa e diferente, que busca unha experiencia, non? Que busca emoción, que o que non quere é pasar 15 días tirado nunha praia torrándose o sol ou de litorra. Bueno, ese é outro tipo de turismo, pero cada vez hai xente que ve o turismo ou viaxar como unha experiencia que ten que ser vivida e que ten que emocionar. E aí os museos xogan un papel importante na emoción. Parece unha tontería, pero somos seres emocionais, e emoción é impresionante. Poder pasear por un museo, contemplar determinadas obras ou escoitar un recital, son cousas que emocionan e vinculan afectivamente as persoas ao territorio, non? E deberíamos xogar máis con xogar ou ter en conta máis o poder da emoción, non? E da experiencia vivida, non? Hoxe en día falase moito do slow food, da comida, o museo é o turismo slow, porque a filosofía do museo, tal como se está desenvolvendo hoxe en día a vida, é casi antisistema, porque non busca a inmediatez, busca a reflexión, a calma, o espazo, a tranquilidade, a aprendizaxe profunda, e iso é algo que, dende o meu punto de vista, emociona frente á inmediatez, o rápido, o valeiro de contidos, non? O museo ten que focalizarse precisamente nese turismo lento, turismo de disfrute. Por tanto, temos esas novas oportunidades, non? Ese potencial da inmaterialidade, que cada vez está collendo máis valor, e que é moito dos eixos que poden vertebrar moitas destas ofertas culturais, onde os museos son grandes protagonistas. O factor humano dos propios museos. Pero claro, falar desto requiere un financiamento adecuado. Non podes pretender que un museo sexa un elemento estratégico para un turismo sustentable, responsable, equilibrado, integrado na sociedade, se non teñen nin recursos humanos nin recursos financieros. O sea, non ten sentido. E recursos humanos e recursos financieros non significa que teñas que remodelar todo o museo para pôr pantallas que os 2 días igual xa non funcionan. Estamos falando de cousas máis profundas, non? Máis de calado, recursos humanos e recursos materiais, non? Para que podan pôr en marcha toda esta política, para que podan facer ese traballo tan importante de divulgación e didáctica. Temos unha gran rede de posibilidades. Temos centros de interpretación, aulas de natureza, parques arqueolóxicos, conxuntos monumentais coas súas aulas, coleccións visitables, museos públicos, museos privados, sitios arqueolóxicos, conxuntos etnográficos, castelos con salas museísticas, pazos. É dicir, a rede é impresionante. E a oferta actual dos museos tamén. Hai museos con unha gran programación de acción didáctica, con exposicións, con conferencias, actos culturais, como que se está facendo aquí, con bibliotecas, con servicios de investigación, por suposto, coa súa colección museística de primeira calidade. É dicir, a oferta, as actividades están aí, o potencial humano tamén, e a rede tamén existe, non? Porque creo que fai falta unha política de apoio e de ter claro cal é a función que teñen que xogar estes museos. Remato con unha serie de exemplos. Por exemplo, o Ecomuseo para min é un exemplo de deslocalización e capitalización desa oferta, non? Cando falábamos, por exemplo, do outro lado, coñecedes Urueña e toda a súa oferta museística, xa non falo das bibliotecas, falo da oferta museística, a Fundación Joaquín Díaz, que está aí,
é un exemplo de identidade. A xente que vive aí siente-se orgullosa de vivir nunha aldea, nunha vila pequena que o polo de atracción precisamente a súa oferta museística e as librerías, non? Por lo tanto, é un factor de diferenciación. O Guggenheim é un foco de atracción da cidade, o edificio, fundamentalmente, non? Pero fundamentalmente a xente vai polo edificio, non sei canta xente vai a sacar a foto fora e depois cantos entran, pero temos un exemplo dun museo que é un foco de atracción de turismo a unha cidade como Bilbao. A mí gustame máis o Museo do Pobo Vasco ou o Museo Arqueolóxico de Bilbao, pero a gusto, porque eu son así de friki destas cousas, pero o Guggenheim, para os amantes del arte moderno e da arquitectura, tamén e da xardinería incluso, porque ten ese seto recortado en forma de can na porta. O Museo Etnolóxico de Ribadavia ten unha diversidade de oferta cultural que está aquí, además, o seu director, impresionante, fan exposicións, fan publicacións, non? É dicir, é un exemplo de todo ese traballo divulgativo tamén que se pode facer dentro do museo. Por suposto, a Fundación Vicente Risco, non? Como Casa Museo, e o seu papel de dinamización cultural e de fomento tamén, na colaboración dos premios da investigación. O Museo de Allarín tamén son un exemplo tamén dese traballo en rede e desa oferta diversa e complementaria. Por citaros algúns dos que están aquí, poderíamos falar de moitos máis. Non citaros por facer a pelota, senón por datos objetivos, que tampouco gaño nada facendo a pelota, non? Pero Curros Enríquez, a Casa dos Poetas, ten unha apertura social que é importante, non? Como centro, como ágora, como centro de vida social. Por exemplo, desde o punto de vista privado, pois, por citar de outro lugar, esa Casa do Patrón, en Lalín, está perfectamente integrada coa veciñanza, fan actividades, réplicas de mallas con miles de personas, bueno, é un motor de dinamización da vida desa aldea, desa parroquia, ¿no? Que sería doada. O Museo Pobo Galego ten esa imaxe de prestixio, da identidade, ten unha carga de identidade cultural galega importante, que hai que saber explotar. Ou, por exemplo, o Museo Etnológico de Galicia, o Melga, pareceme un exemplo maravilloso precisamente do entusiasmo, da emoción e do factor humano. Claro, o seu director é un loco dos xogos. Entón, é un museo donde un sinte emoción porque conecta coa súa infancia. Sabes? Non lembro quen decía que a infancia é a única patria que merece a pena. Non sei se é certo, non, pero desde logo a infancia, claro, depende da infancia que tiveras. Eso tamén é lógico. Pero un museo onde podes coller as pezas, os xoguetes que están nas vitrinas, xogar, e rememorar a tua infancia, é un museo que xoga coa emoción, non? E iso é importante. Entón, con isto xa termino. Simplemente entender que os museos son elementos estratégicos que poden axudar a articular un turismo sustentable, que temos esos recursos, pero que os museos tamén necesitan os seus recursos, o seu apoio, a súa financiación, e entender cal é o papel serio, riguroso e de divulgación que debe ter un museo se realmente o que ti queres ofrecer é un turismo de calidade, un turismo cultural, un turismo sostible, sin caer sin romper ese equilibrio ou esa tentación de caer no mundo espectáculo superficial e a eliminación da práctica ritual cultural para convertila nun espectáculo e nunha performance, que é o que está pasando moitas veces en moitos sitios, simplemente por entender que o turismo ten que ser espectáculo e que o turismo non pode ser unha forma de vivir unha experiencia cultural nun lugar sin necesidade de que sexa eso un parque temático. Poderíamos seguir falando toda a mañá, pero hai que parar aquí. Nada, moitas grazas. Non sei se hai tempo agora para a mesa redonda, se queres preguntar algo. Eu penso. Penso que se alguén quere contar. Sí. Bueno, bo día. Hola, Dúas cousas que quería comentar. A primeira é unha tontería, pero si tamén teño que dicilo porque estou impresionado. Se non o coñecen, Rafa Quintía é un gran coleccionista de amuletos tradicionais, ten unha colección absolutamente increíble,
pero non sabía amplo que podía ser o boceto da brote tradicional, porque estou vendo que tes un bic cambiatintas que eu non vi eses bolígrafos desde a época do instituto. Estou absolutamente impresionado. Eu son un clásico, sabendo que a ti te gustan novas tecnologías, pero sabes por que o levo? Por unha cuestión de viaxe. Dime conta que no espazo dun bolígrafo levo 4. Claro. Entón, eu que son de tomar notas, non teño axenda digital, pois no peso dun bolígrafo no espazo levo 4 e así evito quedarme sen tinta e poder escribir. Por eso os sigo utilizando. Espero que non nos cambiaron ya a cor, xa é un pouco máis psicodélica para mí, pero bueno. Sí, no, estoy impresionado. Agora a pregunta de verdade. Falaches da relación entre turismo sustentable e como os museos axudan un pouco a contrastar algúns efectos, digamos, da culturación e a relacionarse con culturas que están vivos, ¿no? E quería preguntarte especificamente por unha das tipologías que presentaches que foron os centros de interpretación, que é unha alternativa moi habitual, digamos, nas políticas municipais de cultura, ¿no? A creación de centros de interpretación que a veces teñen que ver con, bueno, pues como un período histórico, pero moitísimas veces teñen que ver con prácticas culturais vivas ou que están fortemente caladas ainda na memoria dunha comunidade local. E a veces temos pensado de que moitas veces cando se fai un centro de interpretación a veces se para a preocuparse porque dice, Dios mío, debe estar acabando xa esa práctica cultural se fai un centro de interpretación. Entón ti tes reflexionado unhas veces alrededor disso, é dicir, desa relación entre o centro de interpretación, o que fixa ou pode fixar sobre o discurso desa práctica, o centro de interpretación, e a súa relación con esa práctica cultural etnográfica, inmaterial, moitas veces que está viva, como pode ser o introido, pero tamén pode ser a pesca da lamprea no río Miño ou diferentes ámbitos, non? Entón, como consideras que debe ser esa relación entre musealizar unha práctica viva e, por lo tanto, cambiante e que está depende moito do contexto social e histórico, a relación entre a forma na que se deben practicar esses centros de interpretación e a súa relación coa práctica que interpreta? O primeiro é o centro de interpretación debe ser un elemento amplificador ou de divulgación dunha práctica cultural viva. Por exemplo, se existe un caixe de Camariñas, pues temos un centro de interpretación ese encaixe. É dicir, unha oportunidade para que o visitante acceda a unha información máis alá da experiencia, da observación desa práctica cultural. Entón, aí é fundamental a construcción do discurso, porque aí é onde podes fracasar. Se no centro de interpretación a construcción do discurso é unha construcción do discurso absolutamente estereotipada ou sin a profundidade que a práctica cultural viva require, non? Ou se ese discurso está basado en 4 estereotipos e 4 moi sinxelo, porque claro, como agora a xente non lee, tens que por 3 frases, entón ten que ser tamén moi de espectáculo, pois podes incluso acabar perxudicando a visión que existe sobre esa práctica cultural, transmitindo unha idea errónea do que é, e incluso pode acabar eso transformando a propia práctica cultural, ¿no? Porque a veces a xente cando esa cultura, esa práctica cultural está viva, de repente empeza a recibir un montón de observadores, a observación pode acabar producindo unha alteración da propia práctica e podes acabar representando o que espera, o que ti pensas que espera a xente de ti, non? É dicir, entón deixas de realizar un acto cultural para convertirlo nun espectáculo, e a veces eso pasa. Entón ten que haber un equilibrio, o discurso ten que ser coherente, ten que ser un discurso vivo, que pode mudar, a cultura vai mudando, non? Pode ter que refacerse, e dende logo as persoas implicadas que manteñen viva esa práctica, esa artesanía, o que fose, deben ser partícipes da creación do discurso donde dan a coñecer a súa práctica, o que eles queren dar a coñecer, non? Isto debería enfocarse dende esa perspectiva da investigación, a acción. Oiga, eu levo conservando pois a cestería ou o traballo de toqueiros, veñen a divulgar este traballo, o primeiro que teño que decir falar son eu, non? Poder implicar, ten que estar implicado os propios legatarios, non? de esa cultura no propio discurso, e eles tamén decidir que é o que queren dar a coñecer e o que non. Non se pode facer de espaldas a xente e non se pode facer sin ese rigor e esa profundidade, porque ao final tamén se pode estar alterando a propia realidade cultural, non?
movémonos por estereotipos, moitas veces, non? O estereotipo non ten por que ser necesariamente malo. O estereotipo malo é o prexuicio, e o prexuicio acaba coa imaginación, son conceptos diferentes, non? Pero canta xente ven a Galicia con eses estereotipos, non? Que poden ser aproveitados de forma positiva, pero se ti caes, un exemplo, de decir, bueno, se ves a Galicia a comer e teño que porche debaixo dun cruceiro con un orre ao lado, unha patela, oiga, moi ben, para unha postal dos anos 60, pero a veces a creación do discurso turístico é moi superficial e iso a veces é contraproducente coa propia conservación da práctica cultural. Non sei se respondí, non sei se se respondí correctamente o que ti esperabas. Quería darche os parabéns pola tua intervención porque fuches moi conciso, pedagóxico e interesante. E a min pareceme, hai moitas cousas, pero especialmente a reflexión sobre o concepto de cultura e o vínculo xa con efecto práctico co do eiver cultural, porque iso dá para moito polas repercusións que ten. E a pregunta é se crees que, como efecto non querido, a situación que estamos vivindo da pandemia da COVID-19, polo que significa de restriccións, a mobilidade, os aforos e demais, si pode, a medio e longo prazo, ir a prol deste turismo sustentable, tamén o que ten el deber cultural, ou se crees que, isto é un pronóstico, por tanto, non pido certeza, pero si a tua opinión, como persoa que sabes diso, reformularse cada certas cousas e non só o pasado do conxuntural. Moi interesante, sí, a ver, toda esta pandemia nos serviu a todos para reflexionar, ¿no? Foi como un parón de introspección, tamén ten as súas consecuencias psicolóxicas, eu creo que para todos, ¿no? Pero fainos reflexionar tamén sobre a interacción humana. Isto foi unha catástrofe humanitaria tremenda, está sendo, están morrendo centos de personas en miles en todo o mundo e no noso país, pero é unha catástrofe máis alá de sanitaria, unha catástrofe tamén cultural, porque sin socialización non podemos existir. A cultura medra no proceso de socialización, ¿no? Entón, a necesidade do contacto humano, pero estamos vendo tamén que neste mundo hipercomunicado, en casos, por exemplo, pandemia, esa hipercomunicación, esa velocidade no movimento da xente, tamén ten un custo, ¿no? Antes parecía todo positivo, chego en 2 horas a Berlín, pero agora vemos tamén esa velocidade tamén de transmisión do malo. Eu creo que está facendo reflexionar sobre tamén o turismo, como debe centrarse o turismo, o que é o tipo de turismo que queremos como elemento de atracción de xente de fora, ¿no? Das interaccións. Eu creo que a longo prazo favorecerá un pouco máis esa reflexión e a valorización dese turismo máis responsable, ¿no? E tamén creo que esta carencia de socialización vai implementar que a xente teña máis ganas de un turismo de contacto humano. Eu creo que é importante, ¿no? Xa non só ir a unha praia a desconectar, que despois é mentira, porque despois ves, colga no Facebook a fotos dos pés na playa, aquí desconectando, pero que desconectando se estás con móvil colgando fotos. Entón, eu, facendo unha introspección, a mí o que me apetece é volver a viaxar, pero para interaccionar, para sentarme nunha aldea, non sei, pois aquí, ou no Barroso, ou en Creta, e tomarme un raqui e falar coa xente para empaparse de emoción, de afectividade, do contacto humano, que é o que realmente enriquece. E eu creo que eso vai facer que se desenvolvan líneas ou se reforce esas líneas de turismo. Pero tamén vexo un tema que me preocupa, e é como esta pandemia, que na historia da humanidade é nada, é un ano e medio, esperemos que non dure moito máis que estes 2 anos, pero as repercusións a futuro que vai ter. Eu xa estou vendo transformacións moi importantes en prácticas culturais. Por exemplo, todas as prácticas que teñen que ver coa religiosidade popular, que están degradando ou eliminando prácticas. Por exemplo, que pasa? Poderemos volver, o que sexa crente, a tocar os santos,
o contacto coa imaxe sagrada e o significado simbólico que ten na cultura galega, por exemplo, nas romerías, non? Ou unha serie de prácticas que por filtros sanitarios non se poden facer, non? E como tamén o mundo da cultura estáse, eso que chamamos mundo da cultura, non? Vese perxudicado, non? Parece que podemos estar, pois non sei, nun bar 30, isto non hai que criminalizar os bares, son elementos fundamentais da cultura tamén, pero unha visita guiada, os que son guías, só poden facer con 8 personas nun espacio, é un pouco absurdo, non? Entón, como vai quedar isto? A xente vai ter medo a estar con máis xente nun espazo pechado ou non? Poderánse facer esas prácticas de compartir unha fonte ou non? Entón, eso é... Ou ainda que se podan facer, como afecta a xente? Deixará de facelo por medo? Con esas son reflexións que me falo, como vai afectar pois esta pandemia a determinadas prácticas, por exemplo, de carácter ritual, que parece unha tontería, pero son un dos alicerces do noso pensamento simbólico que articula a nosa cultura. E aí non sei moi ben como que pasará. Sí, Rafael, bueno, estando grosso modo de acordo con moito do que expuseches, hai unha cuestión que non me quedou nada clara, sobre todo cando falas do espectáculo, a transformación dos museos nun espazo destinado ao espectáculo, non? Bueno, falo en xeral da transformación da cultura. Que falaches de certas cousas como luces, pantallas, reducción de textos, etc., non? A ver, eu penso que o éxito dun museo tamén está concretado na afluencia de persoas dese museo, porque se non vai ninguén, ese museo é un fracaso. Xa non digamos se fora unha empresa privada, non? Xa estaría pechado, evidentemente, non? Entón, a museografía, lóxicamente, evolucionou, e hoxe en día hai novas tecnoloxías, novas maneiras de divulgar o que existe. E poño un exemplo concreto. Eu coñecín o Museo Arqueolóxico de Alicante antes da súa transformación, cando foi declarado Museo Europeo do Ano, etc. E era un almacén de pezas arqueolóxicas que, a non ser que estiveras moi interesado polo tema, un arqueólogo ou un especialista, pois non transmitía gran cousa, non? Despois da súa transformación se dispararon as visitas, pero é que xa non só ían os moi interesados ou os escolares que os levan, que non van eles por iniciativa propia, senón que os levan, ou o contan, parece que vai moita xente, pero os levaron, non? Non, ia a xente porque quería ver aquelo, porque tamén se transformara completamente o código de divulgación do que había dentro, e eu creo que gañou o 100%. Bueno, pois ese tipo de novas tecnoloxías, de novas maneiras de divulgar o que existe no museo, eu penso que son positivas, porque o que ten que pretender un museo como institución cultural é chegar ao maior número de persoas, de capas da sociedade, non? Sí, alegra que me fagas esa pregunta porque me permite afondar un pouquinho máis. Decía, ninguén vai laceno como un cebo, a ver se alguén decía, porque, a ver, eu dixen que ten que existir un equilibrio entre a forma e o contido, e o fondo. Eu non estou en contra das novas tecnoloxías, obviamente. As novas tecnoloxías nos permitiron precisamente durante esta pandemia seguir interaccionando, non? E os recursos audiovisuais, xa sei que non podes pôr un panel de 4 páxinas porque ninguén o lee, non? Que despois a xente moitas veces non lee nin 3 líneas. Tamén eu creo que canto máis reduces, menos se lee. No, que agora a xente non lee, hai que pôr 3 líneas, no? Pero ao final, o que non lee 4 líneas, non lee nin 3 nin 2, pero esa é a miña perspectiva. Pero está ben que haxa unha transformación e se fagan máis atractivos, pero o importante é o contido, e o importante é o discurso. E moitas veces o que vexo é que nesas transformacións dos museos parece que prima a estética e non o discurso, o contido, non? E moitas veces os criterios que se utilizan é para facelo asequible a xente nova, non? Pero facémoslo asequible a xente nova moitas veces dende a perspectiva dos adultos, que creemos que se ten moitas imaxes e moitas pantallas é máis fácil para a xente nova, pero que a xente nova naceu coas pantallas
están fartos de ver pantallas. A nós non, a nós fascínanos. Temos o sempre unha fascinación das pantallas, porque cando eu mesmo, cando nací non había ordenadores, obviamente. Nós xogamos os trompos e coas primeiras maquinitas. E en cambio, cando, pola miña experiencia, igual está errónea, cando os pequenos, igual, o que lle fascina é a interacción, tocar cousas. Entón, igual, en vez de unha pantalla, táctil, que se non tes uns fondos para conservar ese museo, a veces, vémolo, moitas destas máquinas ao cabo dun mes están estropeadas e non hai recursos para mantela, igual un programa didáctico do museo onde permita aos rapaces interaccionar, tocar cousas, manipular, ten un efecto formativo maior na transmisión dese discurso. É o que quero decir, que o importante son os elementos e o discurso que queres transmitir. Si eso podelo facer a través de luces, novas tecnoloxías e o discurso bo, perfecto. Pero se ti sacrificas a calidade didáctica e divulgativa do discurso por quedarse na estética do espectáculo, simplemente algo impactante visualmente para os sentidos, entón temos un problema, porque o fin do museo eu creo que é ser depositario e transmisor desos valores culturales. Cando ti vas ao British Museum ou ao Pérgamo, dache igual se hai unha pantalla ou non, porque quedas fascinado polos obxectos. Non todos os museos teñen os fondos, obviamente, do British ou do Pérgamo ou tal, non? Pero tes outros museos moi interactivos que conservan un discurso interesante e funcionan ben. E depois tes outros que ves que se gastou unha inxente cantidade de cartos públicos porque era moda de transformar e ao final non chegan nin a transmitir nin a crear demanda porque quedan valeiros de contido. Entón, o importante é o fondo e a forma. É claro que hai transformacións de museos moi interesantes que se fan, bueno, hai un par de anos remodelaron o MAN en Madrid, arqueolóxico, conservan os fondos impresionantes e a didáctica é mellor. Eu non estou en contra deso, non? Pero ten que haber ese equilibrio, non perder de vista cal é o fin do museo e non simplificar todo o discurso, unha experiencia maravillosa, luces e tal, pero non quedarse fascinado pola estética da performance e perder o fin que ten que ser o museo. Aplicar novas tecnoloxías e calquera outro recurso, fascinante. E a un rapaz de 9 ou 10 anos podeslle pôr un vídeo do Paleolítico que cando che puñan no colexio era fascinante porque estabas esperando o fin de curso para que te puxeran unha película. Pero igual se o pôs fora con un fragmento de sílex ou un arco a intentar facer lume, a función didáctica é moito máis transmiten a mensaxe e a experiencia para o rapaz é moito máis enriquecedora que ter pulsado unha tecla para ver como era o modo de vida na Paleolítico. Que eso está moi ben, igual para outro rango de idade, pero non hai que perder esa función didáctica, formativa de calidade e a capacidade de, tamén, volvo a decir, de emocionar e de transmitir o teu mensaxe. Porque a vinculación afectiva fai que os contidos se reteñan de mellor forma. Cousas que aprendiches no pasado. O turismo e o turismo sustentable ten que xogar moito deso. As sensacións, os olores, os cheiros. A gastronomía é un elemento importante tamén do turismo cultural e da cultura, e xoga precisamente con esas cousas moitas veces. Como fixeches antes, falaches de falaches de Bilbao, falaches de Guggenheim. Se me permitides, vou facer un paralelo entre o que foi aquela arquitectura espectáculo que morreu e isto que diste, porque o problema é que o Guggenheim, cando se fixo, non se fixo solo o Guggenheim, se fixo para facer a cidade de Bilbao, e por iso resultou porque tiña a finalidade de ser a cidade. Os demais morreron todos de éxito, xa o sabemos, tivemos España chea de museos ou grandes edificios, non todos eran museos, que non valeron para nada e que morreron. Sin embargo, o Guggenheim, si é parecido a isto, pues claro, pero a isto que estás dicindo ti,
un museo espectáculo solo por el espectáculo sin todo lo demás, podría pasar como bueno, aquilo tamén influiu a crisis inmobiliaria, pero agora tamén estamos vendendo turismo, como decía Cristina antes, como un monocultivo, e iso pode ser igual de perigoso, pero por eso a reflexión de... É así, o contedor é importante, pero o contido é o eixo director dun museo. Entón, se só nos quedamos no contedor, nesa superficialidade, ao final, pois atraerás tamén xente que busque a superficialidade. E normalmente non ten que ver co turismo cultural e o turismo sostenible. Acabas con o slow. Si vos parece, continuamos coa mesa redonda.